O malestar inicial ocasionado pola prohibición de estacionar no recheo portuario de Ribeira deu paso a certa confusión, posto que todas as prazas están pintadas de verde. Sen embargo, tan só as máis próximas aos pantaláns son as reservadas aos usuarios do porto, quedando o resto dispoñibles para estacionamento público. O Concello puxo esta situación en coñecemento de Portos de Galicia, que procederá ao repintado das prazas reservadas noutra cor en canto o tempo permita. Hai que incidir moito en que a veciñanza saiba que realmente os aparcadoiros que se están reservando son os aparcadoiros que veñen estrictamente pegados ao pantalán. Nos transmitimos a Portos de Galicia, pois, dende logo, a necesidade que hai en que os outros aparcadoiros que están pintados de cor verde, que eso suscitou pois moitas dúbidas nun inicio, se pinten de outra cor, porque creo que neste caso pois o que máis existe entre a veciñanza pois é un pouco ese non coñecemento de cal é a realidade. Polo tanto, temos confirmación por parte de Portos de Galicia de que en canto haxa uns días de tempo seco se vai a proceder a ese cambio de cor pola parte, digamos, de dentro. Ata entón, as autoridades portuarias non executarán aínda sancións, senón que están a desenvolver labores informativas e de apercibimento para explicar aos cidadáns a nova normativa que rexe neste espazo. Dende o Concello animan tamén á veciñanza que teña dúbidas a contactar coa Policía Local, coñecedora do novo réxime de estacionamento na área portuaria. Nestes primeiros días tamén lle pedimos que fagan pois ese labor de información e de apercibimento a xente e que informen e que, bueno, que calqueira persoa da veciñanza que teña dúbidas, pois tamén que non duden contactar coa Policía Local, que tamén están ao tanto de todos estes movimentos e que, bueno, que agardamos que vaya todo sobre rodas para que, bueno, non haxa incidencias en canto ao tema de multas e outros procedementos administrativos.